que a obra está terminada. E o problema dese lugar é que a obra terminada de canalización de agua se levou a un punto e nada máis, e a partir de aí ata a Ría de Arousa a auga vai por onde quere, por onde lle peta, e o único que hai que facer é trasladar de ese punto ao río histórico do lugar para que se poida actuar. Sin máis, vostede non sabe de que está falando. Lamento profundamente que o que vostede me diga hoxe aquí é o mesmo que se decía aos veciños cando no 2015 e no 2014 visitamos o lugar igual que fixemos últimamente. Esa é a realidade, vostede responde o mismo que responde aos veciños no 2015 e no 2014. Por tanto, lamento profundamente pois a inconsistencia da súa intervención e, dende logo, lamento profundamente ese modo de facer do Partido Popular de ocultar baixo cuestións leguleiras unha realidade que tanto así como trasladar un punto de saída da auga 10 metros cara un río e adaptar o río para que poda chegar a Ría de Arousa en outras condicións a auga que se non transcurre polas leiras e polas casas dos veciños. Esa é a realidade. Por tanto, lamento profundamente a súa intervención. Acepto a quisquillosidade do señor Jorquera, evidentemente non é un ave, o eixo atlántico, acepto, pero tamén opoñíase o Partido Popular na súa emenda que non vamos a aceptar, porque continuar demandando que está demandando o goberno, se levamos 2 anos que a problemática non se fixe absolutamente nada, que é eso de continuar demandando, esa dinámica do Partido Popular de plantear emendas para continuar facendo que non se fai, pois continuar facendo nada é algo así como dormitar, e desde logo nós non estamos no Parlamento para dormitar. E unha última reflexión ao respecto do que dixo o portavoz do Partido Socialista, que me parece correcto en moitos casos, pero é certo que se impulsaron obras alternativas como compensación ás afectacións do eixo atlántico, como a canceira municipal, que por centro xa se queda cativa das necesidades do que ten o Concello. Estaría ben que o goberno municipal procedese a sanear a antigua canceira, que está en un estado de abandono absolutamente lamentable, a apenas 20 metros da nova canceira, e sería bo que se fixese. E lamento profundamente que tampouco teña coñecemento de cal é a situación dese grande parque público que se anunciou como compensación, que é ese parque forestal de Pinar do Rei, en absoluto estado de abandono. Posiblemente o que podera ser o parque forestal máis importante do conxunto do Concello presenta a día de hoxe un estado absolutamente lamentable, de abandono total, e donde, dende logo, nós temos as nosas dúbidas de que non se podan producir elementos complexos, xa que está por encima do selado dun vertedoiro incontrolado que existía no lugar durante moitísimos anos e que está hoxe día absolutamente abandonado, e donde, por certo, rematan algunhas das sendas que ten no Concello de Vilarcea máis fermosas para facer todo tipo de actividades deportivas, e que ten unha situación absolutamente lamentable porque, por desgraza, así o vivimos os que acostumamos a pasear polo Monte Vilagarcía, e apenas fai 15 días que paseamos por esa contorna e está absolutamente abandonado, e o que se anunciou como o grande parque forestal do conxunto de Vilagarcía e case da Ría de Arousa é a día de hoxe un estercoleiro máis, donde o único que se fai é facer vertidos incontrolados da xente que leva pois ali a súa basura, en vez de deixala no punto limpio que está apenas a 100 metros desa ubicación. Por lo tanto, espero que lle leve a mensaxe ao noso goberno municipal e que entendan que teñen que mellorar a situación dese parque forestal. Máis nada, moitas gracias. Gracias, señor Fajardo. O seguinte asunto é unha proposición non de lei do Grupo Parlamentario dos Socialistas de Galicia sobre a licitación polo Instituto Galego da Vivenda e Solo da redacción dos proxectos para a construción de viviendas protegidas na parcela situada na rúa Xoán 23 de Santiago de Compostela, así como nas dúas parcelas